que no sé. Oh, sí. A ver cuántos tiños. Compañera, Se ha chejado medio kilo. estamos casi dos. Xa te por medio kilo. Ai. 150. Ah, Dios mío, que sucio el piano. Que sucio el pianito. Ah, Sí, pero estoy aquí. esto le hago pensión. Claro, bueno, luego voy. El traballo que da. Un trabajo que también se igual a cada uno. 5 euros. Mañana 5 euros. Y luego mañana, a las 6 de la mañana, mañana. Imos ao Axeixo, mañana. Oh, sí, sí, sí. Mañana imos ao Axeixo. Mira. Onde Y ese no lo gusta. Claro, o río solo é voy? para... Muy esclavo, muy esclavo. Sí, porque había fotos que baixaban así, porque eran una Pues espera, pesca. ¿y cómo van ao medio? Sí, ahora pues va a medio do río. Todo o mundo pesca, é unha cosa toda. Pero bueno, era bonito. Pois cando viñan aquí pescar os meixóns, había moito respeto uns pros outros. Viñan de día a pillar o sitio, porque era moi importante coller un bo sitio, porque daí dependía se faían negocios de noite ou non, ou non. Entón tiñas que vir pillar o sitio de día. O mellor mandabas a un rapaz da casa. Sí, porque os pais Claro. estaban a traballar. Estaban a traballar e entón os rapaces jardaban o sitio e nunca se deu problema niñún, nunca se botou a nai da agua por culpa dos sitios, No, porque acordan. había respeto. Pero bueno, E incluso na pesqueira, que tamén viñan polo arrastón en riba da pesqueira de día, puñan o arrastón ali sujeto con unha pedra, E logo e tiraban, moitas non? veces cando chegabas ali xa Tiraban. había dous, Sí, xa había dous, xa había pero dous diante de ti, un- pois tú puñaste de terceiro, e ao mellor non te tocaba nada, pero anduviaron máis finos que a ti e respetábalo. Acórdate que un muelle, E o muelle tamén. a revoltiña do muelle, a pedriña e a mala Claro. pesquera nova confundiu a moita xente, sabes por qué? Porque todo o mundo quería o couso da agua, o último da agua, non? E logo a mellor daba o mexor na cabeza, e logo todo o mundo estaba... Pois, si claro, te te tocaba acordas? molante, sí. Non me Sí, acordo. pero mellor no principio tiñas moi bo sitio, pero ao principio. Acórdase. No principio non había nada. Acórdase cando o Pepe viña moitas veces por aí, o Pepe, o defunto Toca, que morreu xa Sí. coitado, que dicía así, tranquilas, que xa vos botarei a rede. E apañaba os mellor. Pero antes de ir ca rede, íbamos primeiro pola terra. Algúns anos eu empecé na terra. Eu tiña moito medo no barco. Pero logo xa fun perdendo medo. Sí, E pero- viña ele, antes de salir ele, preparábanos a nós, botábanos as anclas e deixábanos fijas ali no río. Non no medio. Eu fui un temeroso tamén. Bastante Sí, sí, pra pero beira. estaba- no. Pero ou subir a maré, xa quedabas ao mellor a 20 metros. Non te acordas cando logo ao mellor viña e botaba diante vosa, porque vos sabía... Sí. Cuántos botaba, E acordades? que ibas faer, amolabaste. Sí.